Ás veces se orden proxectos solidarios sinxelos que supoñen unha axuda importante para os máis desfavorecidos. Isto é o que ocorre no Instituto da Pinguela en Monforte. A xente do ordenadores vellos que xa non usa e os alumnos deste centro arránxanos e prepáranos para logo entregárdelos ás familias máis necesitadas. Si, botadelle nada, un grau de arroz, vale? Porque o aprisionar en riba vais estender, vale? Non vai facer falta que untedes aí todo de... Isto é un bocadillo de Filadelfia, vale? Son alumnos do Instituto de Ensino de Secundaria Pinguela, de Monforte. Están embarcados nunha aventura tan apaixonante como a solidaria. Arranxan e preparan ordenadores que doa desinteresadamente a xente para logo dárllelos a familias con dificultades económicas. Sí, a verdade que me parece ben porque é a verdade se tivera poucos recursos e non tivera ordenador, ahora como todo o mundo ten móvil, tablet, todo eso, pues queiras que non fai falta ordenadores. Hai veces que sí, que por exemplo ves xente no medio da rúa pedindo limosnas e tal, e realmente é moi triste que non podamos facer nada por toda esa xente e non podamos aportar un pouco, e con esta iniciativa eu creo que estamos, aínda que non estamos facendo moito, pois ao menos damos unha alegría aos máis necesitados. Primeiro que facemos sempre é borrar todos os datos que poidan vir no disco duro. Facemos ademais cun borrado seguro para que non haxa nada, vale? Despois instalarse o software, os programas, o sistema operativo, pero primeiro de todo, se o ordenador funciona, é directamente borrar os datos. A iniciativa é froito dun acordo entre o Concello de Monforte e o Instituto. Os estudantes adquiren os coñecementos informáticos e fomentan a solidariedade. Os ordenadores chegan normalmente en condicións aceptables. Si, a maioría deles están bastante ben, teñen fallos moi mínimos, cousas moi fáciles de arreglar, pero a maioría están bastante ben. Hai algún que bota fume, outro que ven mellor, pero normalmente va ben. Solo hai que cambiar pouca cousa. A idea de ensinar esos rapaces non só é ensinarles como montar un ordenador, as pezas, que é o que nos entra no currículum do bacharelato, senón darlle un pouco de educación en valores. A mí parece unha educación en valores perfecta para eles. E os propios alumnos e profesores doan algún aparello? A ver como se portan. Unha vez que o furor este de que nos vayan traendo ordenadores vaya remitindo, imos a traer. Eu teño un prometido, un portátil que xa me dixo a miña muller, dice un ou dous, dice telos que levar, porque a verdade é que teño 7 ordenadores na casa e a verdade é que hai que irse desfacendo de algún. Ademais, os meus alumnos, dende o primeiro día que lles comentei a iniciativa, se me dixeron que o día seguinte me iban a traer un ordenador. Eu dixenlles que de momento non, polo mesmo motivo, simplemente para non desbordar o asunto, pero sí que temos que colaborar. Polo de agora só están a recoller aparellos na comarca, pero agardan que doen doutros lugares. En calquera caso, a satisfacción persoal é enorme. Cando era pequena, que me regalaron un ordenador era unha alegría moi grande, e realmente síntome moi ben podendo facer isto, porque senteste moi ben contigo mismo. Hai unha cousa que me gustaría salientar, que un acordo co Concello, que a hora de donalos van ser os propios rapaces os que donen os ordenadores. Imos facer partidas grandes de donar 5 ou 6 para que sexan os rapaces os que donen as familias, sobre todo para que vexan o fin. Son tempos difíciles e calquera proxecto solidario é bo. Se van cambiar de ordenador ou queren desfacerse del, neste Instituto de Monforte porano a punto e entregaránllelo a familias que non poden pagar un. Dando pouco, conseguirán moito.